Alumnos de sexto de educación primaria van a ler unha adaptación do manifesto deste ano escrito por Secundino García Mera. Para chegar á miña orixe hai que remontarse a tempos que se perden na memoria. En que só el andaba cun peón a contigo. Cun sorriso deu un bico, meteume na caixiña e gardoume. Con nomes tan chusqueiros como Cuxaina, Trompo, Baldufa, Pirinola. E vos, nenos e nenas, mantere vivos os xogos de sempre.